E xa estaría. Moi boas, Luís, xa estamos na conversa en directo. ¿Qué tal? ¿Cómo andas? Moitas grazas por vir, por estar connosco e por participar. Fagoche unha pequena presentación así dun minuto, por si xa digo, queda alguén neste directo que non che coñeza, pero non creo que sexa así. Luís Iglesia é actor, dobraxe, tamén creo que lle das aí a música, que unha carreira profesional extensa da que iremos falando pouco a pouco, e ademais, como curiosidade, fuches a voz dun documental que se chamou Camiño Primitivo, que por certo está na nosa canle de YouTube. Entón, Ujú. levamos tamén, aínda que indirectamente conectados, un tempo. Non sei se é a primeira vez que estás aquí en Twitch. Sí, sí, de feito baixei hoxe a aplicación. Non a Correcto. tiña. Porque, Mira, bueno, nos unha aquí... pregunta, unha curiosidade. Dime. Es de Lugo, ti. Eu son da Coruña. Eres da Coruña. Sí. Da Coruña, Coruña. Da Coruña a Coruña. Ah, vale, vale. E logo. Non, porque acabas de facer un diminutivo arcaico que hai precisamente na miña terra en Lugo, que dicimos camín e nenín, no canto del camiño a neniño, E que e acabo de dise dicir un camín? minutín, dixeches minutín. E dixen, será ao Ah, mellor pois... da nosa zona, Fonsagrada ou por aí. Vale, Pois... vale, vale. Non, Curiosidade. son... Eu nacín na Agra do Orzán, pero eu Ajá. creo que xa aprendín todo en Elviña, porque pasei ali un montón de tempo, a verdade, como o 95% da miña vida. É así, sí. Bueno, contanos, por comezar polo principio, por comezar por algún sitio, porque hai moito que contar, como comezou o teu interese, como comezou a túa vida en todo o que este a ver co audiovisual? Pois non sei quen lle escoitei outro día que tivera o impulso con 6 anos. Non recordo a quen foi. Que escoitei nunha entrevista que fora... Ah, xa sei a quen, sí, no, esta mañá, nun podcast en Café Derby, que lle facían unha entrevista a Galloso, e Galloso comentou Correcto. que con 6 ou 7 anos tocaba nunha rondalla, a primeira vez que tocou en público que sentira xa algo especial. E eu acordeime que con 6, 7 anos, máis ou menos, tamén nun festival de Reis, como a Gallos, tiven que ler un poema sobre un queixiño. Eu facíalle unha ofrenda ao neno Xesús dun queixo. Eu ia vestido, pois eso, capucha, e o chaleque, vestido de pastorciño galego, e recitaba aquel poema dun queixiño dedicado ao neno Xesús, non? E creo que causou sensación. Eu reconocínme no que dixo Galloso porque non me puxen para nada nervioso e gustoume moito aquela sensación, non? A partir de aí gustaronme moito sempre os contos, estar rodeado de vellos e repetir os contos, e tiña certa arte xa desde moi cativo en repetir as historias que me contaban os máis vellos, non? Entón soñaba con que algún día podía chegar a ser actor, pero a cousa estaba moi complicada no ano 80 e poucos, cando rematei de estudar. E xurdiu a posibilidade eu tiña profesores, estaba en grupos de teatro amador en Lugo, e tiña profesores que dicían que non se me daba mal o da banca, pero que eu que tiña que dedicarme a ser actor. Se peguén lle di a meu pai que agora vou marchar 3 anos para Madrid para facer arte dramática, neste entanto, pois un dos meus profesores, Manel Matalobos, precisamente, que era o meu profesor de galego, díxome dunhas probas de dobraxe en Coruña, en Santiago de Compostela, fun e xa non volví. O sea, fun ás probas, colléronme Ali quedaches. e ali quedei. Ano Que 87, ata hoxe. Xa chove. Iache preguntar en que ano fora, en No 87. 87, no 87, sí. Que ese foi o ano onde diches os teus primeiros pasos na TVG, se non me trabuco. Sí, realmente o curso fixeno no ano 86, eu creo que empecé a traballar a finais do 86, pues, non sei se en setembro ou por aí, do 86. Efectivamente, a partir de aí, pois, xa non, pues, ou nunha cousa ou noutra, pero sempre estive por aí dando un pouco a lata. Que ese primeiro programa que tiveches, o no que participaches na TVG, que chamaba Rapaces, se Sí, non... sí, sí, que xa, dicimos, no 87, o sea, que sí. xa
hai ben de anos. Como viches? O sea, como ves como recordas ese momento? Pois xa, Pois do mira, 87 para aquí, choveu. foi precisamente unha compañeira de traballo. Ese programa facía todo o clan Castaño. Eran pequenos daquela, pero estaban Nacho Castaño, estaba Cristina Castaño, estaban dous irmáns máis axudando no programa. Había unha especie de mapa de Galiza que tiña un peteiro que se movía, un manipulaba o mapa, outro facía a voz, cada un facía unha cousiña. E logo quen presentaba era a nai, Rita Gómez, e ás veces acompañaba o pai Antonio, que morreu, o irmán de Pepe Domingo Castaño, Antonio Castaño, que era un moi bo pianista, tocaba pezas e tal e cual. Entón, pedironme se lles botaba unha man, e estiven con eles, recordo, mes e medio, por aí. E foi así pues, unha sorpresa. Tiña que facer un personaxe que se chamaba Don Fuco, que se disfrazaba de cousas moi distintas. Entón levaba unha especie de aspecto Einstein, así co pelo todo crecho, daquela tiña que botar de talco, hoxe en día xa non fai falta. E pasei non moi ben, porque además a min outra das miñas debilidades sempre foron os cativos. Entón, rodeado de cativos, pasaba moi ben. E incluso, recordo un día, a produtora era Anxos Ferradáns, collín unha guitarra e puxime a cantar un tema que compuxera anos atrás, dedicado a Charlie Chaplin en galego. Gustoulle moito e dixo, por que non o cantas? Entón, efectivamente, fixemos unha versión na radio con guitarra e a dúas voces. Foi un éxito relativiño, foi un éxito no programa a canción de Charlie Chaplin, sí. Que ademais, antes de entrar quizáis noutras papéis máis actuais, entendendo actual, un marco temporal amplo, e xa que comentaban polo chat tema de dobraxe e tal, adianto unha pregunta, unha cuestión, unha curiosidade que tiña, que ti realmente fuches voz falando de cine e de dobraxe en moitas películas de zona internacional. Sí, non? sí. Doblaches a Harrison Ford, teño por aquí, Paul Newman, Chuck Norris. Como foi todas esas experiencias? Mel Gibson, Robert Redford. Teño unha listaxe que teño moi mala memoria, de pero luxo, creo que sí, teño de actores coñecidos máis de 150, creo. De grandes nomes do cine de todas as épocas. Sabes que pasa? Que cando nós empezamos non había nada dobrado galego. Entón, fixemos prácticamente toda a historia do cine hasta os anos 80. Toda, é dicir, o cine clásico dobrouse moitísimo, dobráronse todas as películas de moda dos anos 80, entón estaban, pois eso, todas as de Indiana Jones ou toda a Guerra das Galaxias e todas, o sea, toda, como se dice, que non me sai agora, a saga da Guerra das Galaxias. E ademais había moi bo cine naquel momento na galega, emitíase nas autonómicas moi bo cine, moitísimo mellor que nas generalistas. Entón, éramos un grupo amplo, pero non tan amplo. En fin, entón a min caeronme moitos deses protagonistas, tocoume facer moita xente. Entón tiven a inmensa fortuna de dobrar, pues, por exemplo, dobrei unha vez a Humphrey Bogart, pero era Casablanca. Entón, claro, falamos dos títulos importantes. Sí. É que pensa, pois iso, que estaba todos en facer. Entón, chamábante para cousas realmente de moito peso. Foi un privilexio como todo. Eu creo que tive unha carreira de privilexios. Indo un poquinho máis adiante e sin querer centrar moito nisto, aínda que supoño que sabías que tíamos preguntar, vale, sobre Matalobos, es decir, porque o currículo é moi extenso, pero eu creo que esa serie marcou unha serie de xeracións que a viron, a seguiron, ademais de ser moi premiada, etcétera. Ti como viviches ese fenómeno, esa etapa? Foi eu digo isto, xa me aburro, ás veces repites tanto unha cousa que te aburres. Sí, supoño, eu sinto, pero... No, que va, non, eu estou encantado. Non quero aburrir a xente que nos estea escoitando, pero
que se aburre é unha sensación interna, non? Digo, pero é certo isto, que para min foi o meirande agasallo, de momento, o meirande agasallo que me fixeron nunca, un dos meirandes, non sei, agasallos que me fixeron nunca en audiovisual. E logo, sabes que pasa? Deuse unha... Conxugáronse todos os astros. É dicir, todo saiu ben. Era unha serie na que non se supoñía, na que se supoñía que non ia sair nada ben. De feito, agora a xente renega, pero eu recordo de compañeros dicindo isto non vai funcionar, o público da Galega isto non lle vai gustar, vai a unha vos vades levar, non sei canto. Agora, se lle lo digo a cara, negarano, pero acórdome que por iso teño boa memoria, non? Ou compañeros que dicían que a serie que estaba ben, un compañero actor que tampouco vou dicir o nome, pero que lle faltaba un alivio cómico, como podía ser Currás en Mareas Vivas, pero Correcto. Estás flipando, é dicir, non entendiches nada desta historia. Bueno, pois todo isto pasa, non? Conxugouse todo saiu ben, e mesmo aquelas cousas que podían sair mal, saíron ben, non? Saíron ben. Sí, pero todo, é dicir, por exemplo, demos con un grupo de compañeros e compañeras espectacular, que nos entendíamos de maravilla. Eu traballaba moito con Xavier Deire e con Dani Currás, e dende o primeiro día foi como se toda a vida estivésemos esperando a facer esses papéis. Entendíamonos, pero sen mirarnos ás veces, non? O mesmo equipo que nos coñecía moito alucinaba. Eu recordo unha secuencia con Dani Currás. Tiñamos a cousa de que íamos a un ritmo moi rápido, porque había pouco tempo e había que facelo rápido, non? Pouco presuposto, hai que facer as cousas rápido para gastar menos en tempo, non? Entón, tiñamos o que lle chamamos retomes, é dicir, que estás facendo unha secuencia, se te equivocas, paras, normalmente avisas, retome, e retomas na frase na que te equivocaches ou na que se equivocou o compañeiro. Non xa nin avisábamos, facíamos un silencio e retomábamos. Retomábamos automáticamente. Entón, nun deses, non sei se se equivocou Dani ou me equivoquei, eu de menos. O conté que paramos, e os dous sabíamos que íamos retomar. Entón Dani puxo unha carpeta coa que eu andaba, puxo nunha posición, como a quen dicindo, se volvemos á frase anterior, a carpeta estaba aquí. El non dixo nada, simplemente fixo o aceno. E eu collín a carpeta e volvín a poñer no mesmo sitio porque non, a carpeta estaba onde eu a tiña colocada. Non fixo falta dicir nada máis. El fixo así, eu fixen así, os dous entendemos, e non, a carpeta estaba aí. Retome e seguimos. E o equipo flipado. Dixo, pero como sabíades que, non sei, moitas horas e que todo cadrou ben? Entón, cadrou ben iso, cadrou ben a produción, cadrou ben a axuda que nos deu a Garda Civil, que foi moitísima, cadrou ben todo. Os guións eran moi bons, cadrou moi ben a dirección. Na primeira temporada estivo Toño López, que tiña máis experiencia, foi quen arrincou a serie, pero logo colleu Jorge Saavedra, deulle unha revirada sobre todo de look, non? Que a fixo o que é, porque en boa medida o look é o que marca. Hai que pensar que nos tiñamos 5 exteriores por capítulo, que non é nada, nunha serie de acción, non? E tives capítulos indo hoxe en día, que xa pasaron os anos, na televisión mellorouse moitísimo, entón hai outras dinámicas, pero ainda é unha serie que aguanta minimamente o visionado, non? E aguantas o feito de que unha serie de accións en exteriores, grazas aos primeirísimos planos, a ese look que lle deu Jorge Saavedra, non? Entón, todo cadrou. E o meu personaxe era unha maravilla, a min gustaban moitísimo, e cousas que isto tamén teño contado moitas veces, pero a mí se me ocorría algo. Por exemplo, o meu personaxe ao principio parecíame que lle faltaba o humor, non? E eu quería facer un personaxe que fose moi atractivo e moi galego, no sentido máis estrito da palabra, que tivese moita retranca, tal. Porque eu creo que estas dúas cousas deben ir unidas. Entón, houve nunha ocasión unha secuencia, por unha circunstancia moi extraña que se deu, que me pegou un ataque de risa. E eu utilicei a risa e fixen un chiste e seguín. Os 3 días ou 4 días deron un capítulo seguinte e xa os guionistas estiveran vendo, xa se deron conta de que o humor funcionaba e xa había chistes. Entón, foi unha dinámica de estar todo o mundo implicado, de eu axudo che, ti axudasme, que eu creo o grande deste oficio, non?
que a solidaridade egoísta ou o egoísmo solidario. É dicir, mirando moito polo meu traballo, eu miro polo teu. E ti mirando moito polo teu traballo, miras polo meu, non? Entón, isto, ás veces, dende fora é un pouco difícil de entender. Pero hai o egoísmo solidario ou a solidaridade egoísta. Entón, todo o mundo estaba pendente dos demais facendo perfectamente o seu traballo. Que, como ben dicías, é unha serie que aguanta ben o tempo. Eu non sei a ti a nivel personal, logo, unha vez que se colleu sona, e que efectivamente, eu creo que se vía, non, que iba collendo sona logo co paso do tempo. Logo a ti a xente, por curiosidade, parábache pola rúa, dicíanche algo, notabas que te miraban máis, non sei como Sí, te sí, levas aparte que eso. eu non estaba moi afeito a iso, non? Eh, recordo que as primeiras reaccións foron moi malas. Foron malas, estúpidas. Porque Xa. nun supermercado onde estaba facendo a compra, en área central, e de repente unha parella que me recoñeceu empezou a andar detrás de min por os corredores. Eu escapando co carro como a un gilipollas, perdón, pero escapando co carro, porque poñame nervioso que andiversen detrás de min, non? Entón, despois a fíxenme Correcto. é outro agasallo. É dicir, nos podenos gustar máis ou menos. A mí non me importa. Hai xente, compañeras que non lles gusta moito iso, non? Pero nos debémonos ao público e se vivimos do noso oficio grazas que a xente nos quer ver, non? Eu, ademais, conto tamén moitísimas veces, eduqueime detrás dun mostrador, non? No que se chamaba antes un ultramarinos, non? E miña nai ensinoume, os teus problemas teñen que quedar na casa, os de fora, Claro. o cliente non ten por que saber como estás. Entón, eu creo que teño esa educación, a educación de intentar atender á xente, de ser amable, pareceme un privilexio, porque é unha maneira tamén de que a xente se achegue a ti sin ningún tipo de problema, non? Achéganse, o 99,9% da xente é moi agradable, moi educada. Entón, Claro. hai que agradecelo. No, É máis aí non porque... tiveches ningún problema nunca, entendo. Sí, houve Sí, houve problemas. sí. Houve problemas, porque, a ver, eu podo entender que cada quen temos a formación e a educación que temos, non todo, non? Non todo o mundo ten a mesma formación e educación. Pero tamén sabes, porque eu teño bregado moito coa xente, tamén sabes que, bueno, pues, que hai xente que o mellor é máis torpe a hora de intentar comunicarse contigo, bueno, un poquinho máis torpe, pero non o fan con malicia, nin o fan por faltarche ao respecto. É que, bueno, pues, non todo o mundo ten as mesmas avelencias sociais, non? E a min eso entendo e valoro tanto o achegamento dunha persoa que ao mellor é máis torpe a hora de achegarse que a outra que ten toda a sabiduría do mundo nas relacións, non? Pero o único que non soporta é a mala educación. Eso o levo moi mal. Entón pasoume por unha anécdota, recordo unha vez nunha festa medieval, ia coas dúas nenas, temos dúas nenas, aquela eran máis pequenas, estaban alucinadas porque de repente, claro, 90 e pico persoas que unha foto, que se saudarte, que se tal, íamos coller unhas filloas, un posto destes de filloas, e eu estaba cas nenas esperando a que as atendesen, e de repente meteron un viaxe nas costas. Era un viaxe que non caín de fuciños de milagro. Xa. E vexo un tipo, maior, maior que a min, deberíame 10 anos ou así, e dime, bueno, así en todo, aquí non tes tanta cara de mala hostia como na televisión. É un bo xeito de entrar de unha persoa que non coñeces, esa. Claro. Cruzouse mo cable e dixenlle, dame medio minuto. Colleu, pegou media volta e marchou, digo, pero no, tío, que é unha agresión, acabas de agredirme. É dicir, tú imagínate que por instinto, e non que só fose por instinto, non? Que o que me revirase que lle dese. Sí. Non sei, non? Porque se che dan un golpe, non sei, o teu instinto é defenderte, non sei. Sí. Non sei. Un bofetón a tempo. Ese tipo, claro, non, tampouco. Estamos acordando unha frase tiña dúas frases Xavier Deide que me facía moita graza, que cando se cabreaba dixo, a xente non ten medo, sabes cal é o problema hoxe en día? Que a xente non ten medo a levar unha. E outra dice, mátase pouco. Cando estaba moi cabreado dixo, mátase pouco. Non era ese o caso. Pero sí é certo que isto é excepcional, non se deron moitos casos, pero alguna desas sí que tienen, sí. Correcto. Non quería tampouco encasillar moito aquí a conversa,
pero por rematar tamén este apartado que eu creo que é moi interesante, e máis xente así, pois, máis ou menos que está na miña xeración, un pouco menor, un pouco maior, pois eu creo que é algo que se acorda, non, con cariño. Ti, personalmente, non tiveches certo medo de quedarte quizáis moi encasillado nese papel, dado o éxito? Non, non. Eu recordo anos antes traballara con Farruco en Terra de Miranda, non? Establecemos unha moi boa relación, naquele momento ríame moito con el, porque Farruco, Xosé Luis Bernal, aínda é máis gracioso que Farruco. Quero dicir, Xosé Luis Bernal é un tipo maravilloso, con moitísimo humor, é un tipo moi inteligente. E cando falábamos destas cousas, claro, levaba o personaxe Farruco toda a vida, non? E alguén lle preguntou nunha ocasión se non lle molestaba que lle chamasen Farruco ou que o vencellasen despois de facer moitas cousas, que o vencellasen, que o seguesen vencellando a Farruco, a personaxe. E dixo, na miña cama dormimos tres, a miña muller, José Luis Bernal e Farruco, que me deu de comer moitos anos, non? Correcto. Entón eu creo que nunca tiven ese medo. Eu creo que hai que vivir o momento e intentar facer as cousas o mellor posible sempre, onde chegues. E non, xa aparecerán outras cousas ou xa terás outras oportunidades. Eu creo pouco na sorte, creo moito no traballo. De feito, foi xusto acabar Matalobos e houve unha época maravillosa con Xavier Deive. Traballei moitísimo, é un gran, para min é medio irmán, querolle moitísimo. E fixemos xusto despois unha peza de teatro que se titulaba Gaivotas Subterráneas, e digamos que de alguna maneira os personaxes estaban cambiados, non? É dicir, ele era, bueno, non tiñan que ver con Matalobos, pero ele era un vivales, un tipo máis duro, e era un tipo moi tímido, metido para dentro, parecía un pouco tonto mesmo, non? E funcionou de maravilla. Recordo que na estrea o público esperaba outra cousa, pero foron os 10 primeiros minutos. Logo entenderon que somos actores facendo outro papel, claro. Gustoulle esa peza, está mal que o diga, pero estaba realmente ben, e disfrutaron moitísimo. Entón, nunca tiven ese medo. En todo caso, se te encasillan, pois, malos hai un polo menos en cada serie. Correcto. E por conexión un pouco temática, é certo que no seu momento unha cousa que saía, e saiu, eu teño escoitado, é dicir, despois da túa participación en Matalobos, que había xente que esperaba que ti, por exemplo, participaras tamén na serie de Fariña, pero que non foi así. Estiveches aí nalgún casting? Ou... Sí, fixen un casting ao inicio de todo pro personaxe do xuiz que o fixo despois Antonio Mourelos. Eu creo que lle quedaba moito mellor Antonio Mourelos que a min. Aparte que teñolle moito cariño a Antonio, entón, se queda, que quede na casa, sabes? Que quede entre os amigos. E fixen aquel casting, eles seguramente porque non lles encaixaba noutro tipo de personaxe, é dicir, estas cousas son así, non? E tampouco o feito de que fagas unha serie na que fagas, pues, de narcotraficante non quere dicir que en todas as series que haxa de narcotráfico teñas que estar ti, non? Mesmo podería ser o mellor contraproducente, non? Aparte que son dúas ondas completamente distintas, porque no caso de Fariña, que é unha serie maravillosa, que estaban todos os compañeros que se saían, pero é unha serie baseada en personaxes reais, mentres que Matalobos non, é unha serie de ficción. Os personaxes son inventados, indan que sí, beberon da realidade, é dicir, claro, iba a dicir, sí que hai unha base real igualmente, de moitas problemáticas que houve aquí no país. Sí. E incluso houve unha cousa curiosa, mesmo ás veces sen querer. Eu recordo que Carlos Portela, que era o cabeza que estaba detrás, o cabeza ilustrada que estaba detrás de toda esta historia, o xefe guionistas, digamos, non? Pois había un capítulo no que nacía un pequeno, o sea, era neto do meu abogado, fillo da que despois era a miña abogada, porque o meu abogado estaba na cadea. Entón aparecían xente do clan dándolle sobres con cartos na casa. Ela non quería saber nada do tema, alucinaba, non? Unha persoa que
sabía bastante desta historia, preguntoulle a Carlos que como sabía el eso, porque que eso que se facía normalmente nos clans. Resulta que ele non sabía iso, inventouno, e resulta que xa estaba inventado, xa o fixeran, non? O facían habitualmente. Mira, vouche ahora preguntar por outra serie máis recente, se vamos un poquinho avanzando e tratando así diferentes temas que son de moito interese, pero antes recordar unha cousa, que as persoas xa vexo a borxa polo chat, así que xa está controlado o tema. A xente que estades no chat podedes deixar preguntas, cuestións ou ideas, porque vexo que, bueno, hai moitos parabéns, pola voz, polo galego e tal, eso xa o falaremos despois. Podes deixar as vosas preguntas ou curiosidades que logo as comentaremos ao final de todos, pero se me permites que dou unha mensaxe un pouco máis arriba de Sir Joseph _, que di: Luís, mándalle un saúdo a miña nai, que se chama Ermitas, que está moi enamorada de ti. Non sei se queres saludar a Ermitas para que lle traslade ese saúdo. Pois un bicazo, Ermitas. Sabes que pasa? Que faime moita graza isto, porque normalmente isto é algo que hoxe en día me pasa moitas veces, non? Que ven normalmente unha rapaza, adoitan ser rapazas novas, e dice, ai, podo facer unha foto contigo? Sí, claro, dice, é que miña nai é moi admiradora túa. Dixen, bueno, máis dunha vez, é que miña avó é moi admiradora túa. Claro, xa empezamos a entrar aí, non? Xa estamos na xeración case dos avós. Podría ser avó perfectamente. Entón, faime moita gracia. Entón, recordoumo agora que me pida un saúdo para nai, faltaría máis. É dicir, é desa xente que yo estou moi agradecido a todas as mulleres novas de mediana idade e maiores de Galicia, porque había moitas que non lles gustaba o tema do narcotráfico. Unha vez dicían é que teño unha neta. E eu vexo a Viaño, o personaxe que facía María Mera, e penso na miña neta, e digo, claro, é completamente comprensible. Entón, claro que as entendías, pero dentro diso tamén había moita picardía, non? Recorda, ai, que malo és. E dicían xo con un sorriso de lado a lado, non? Correcto. Entón, estamos moi agradecidos ás mulleres deste país que nos seguiron tanto, que nos deron tanto pulo. Pois aí queda o saúdo. Nada, o que comentaba, se queredes dicir algo aí ou comentar, ou preguntar, ou trasladar polo chat, xa sabedes que está aberto para iso, ademais de que aparece na misión, como todos estades vendo e demais. Bueno, continuamos un pouquiño. Preguntoches sobre outra serie, ademais que te pudemos ver recentemente, como é a serie del Cid, que fala, non? Dunha temática histórica, e a nos chegounos por redes en algunhas ocasións, incluso cando anunciamos o directo, de que ti, bueno, por un lado, como foi a experiencia nesta serie, e tamén traído un pouco o país de que é certo que aquí se fan moi poucas series históricas, coa cantidade de cousas que pasaron aquí ao longo dos séculos, aí desde vikingos, suevos, irmandiños, etc. Por que se pode dar eso? Ti tes algunha idea? Bueno, fixácheme varias preguntas, sí. Non a primeira. Foi unha... Sabes que pasa? Que era unha serie na que había moita pasta. Eu non estou acostumado a traballar en series na que haxa moita pasta, non? Entón alucinei bastante. Alucinei porque eu recordo, por exemplo, a última semana de traballo era unha batalla que eu creo que a secuencia completa, o sea, toda a batalla deben ser 3-4 minutos do capítulo. E estivemos unha semana rodando. Falabas de 150 cabalos, 300 extras. Eu estive en case un mes indo e vindo a Madrid 2 días unha semana, ou un día outra, para aprender a luita con espada, porque era unha luita moi específica. Bueno, utilizaban unha técnica dun arte, non me sai agora o nome, do Kali, tailandés, sabes, estes dos paus. Pois utilizan esa que prexen con 2 paus. Pois utilizabas esa técnica para poder dar duro e non magoarse, non? Eu cheguei así a todo con un ollo a viruleo, tabique desviado, e dúas... Ti ahora sabes facer iso, o sea, poderías coller un pau... Desculpa, como? Digo, ti iso adestráchelo, me estabas contando. Sí, adestrei. Adestrei
adestrei, no que resulta que eu son moi cabezón. Cando cheguei ali, os rapaces da serie levaban 6 meses adestrando, eran uns máquinas todos. E os dos especialistas, que eran moi bons, eran uns máquinas. Eu son un señor maior, entendes? Para pelexar con esta xente máis nova, ali todos levaban 6 meses de adianto. Claro. Entón eu viña de volta, iba a mellor un par de días á semana a Madrid, montar a cabalo, metían uns tutes que non quero nin contar, non? Pola mañá eran 4 ou 5 horas de espada, comía algo, ia 45-50 km de Madrid, montar a cabalo 3 ou 4 horas. E teño acabado de montar a cabalo e vir a pé feito para aquí no coche, que non sei nin como chegaba ao acelerador porque adoecía das pernas de estar 4 horas montado en riba do cabalo. Entón, eu son moi cabezón. E dixen, eu vou aprender. Entón cheguei e fixen unha espada de madeira co rabo dun sacho. Non? Collín o rabo dun sacho, fixen uns buratos, fixen o travesaño para que, como a cruda, tal, incluso bueno, eu toco un pouco a guitarra, tiña algunha correa bella por aí de coiro, entón fixen a agarradeira de coiro, non? Pero esa agarradeira, bueno, con unha escoba conseguín facer unha especie de parafusos de madeira que enganchaba. Pero eso podíase desenganchar e levaba colgada en bandoleira, porque ia ensaiar aí o paseo marítimo e dixen, non vou andar con un pau dun sacho no medio do paseo marítimo que non me van claro, o van chamar a policía municipal. Entón, inventei ese pergeño para levala colgada por debaixo da chupa, só se vía por aquí un anaquiño de pau, e cando chegaba a un descampado, montaba a miña espada, botaba ali un par de horas ensaiando. E cando cheguei a rodaxe, acórdome que había un dire de acción, Federico, que é un argentino, e decía, este chico es especialista, ¿cierto? E dice, no, é actor. ¿Es actor? No, es especialista. Pensaba que era especialista, que foi o mellor piropo que me puido botar, non? Pensar que era un especialista. E non, é actor. Pero foi traballando moito como un desgraciadiño, co rabo do sacho, co mango do sacho, no paseo marítimo. Correcto, o sea que ti aí xa... bueno, esa era unha parte da pregunta. Eu creo que históricamente merecía un repaso esa serie. Mesmo o personaxe que eu fixen non tiña demasiado sentido porque pintaban como galego, era portugués, era unha cosa moi extraña. E logo preguntábasme, bueno, iso, que tiven a fortuna de poder traballar nela e ver os medios e saber o que é traballar con medios, non? Logo preguntábasme... Dicía que aquí realmente... coa cantidade de feitos históricos que como non somos capaces de botar adiante ninguna serie semellante sobre algún de tantos temas como os que nomeamos antes. Falta faría. Sabes que pasa? Que despois explico falta faría. É moi caro facer ficción de época, carísimo. É moi caro, porque pensa, por exemplo, eu teño feito cousas de época aquí, pero da época de primeiros, por exemplo, do século XX. E ti sabes simplemente o difícil que é tapar todo o que é moderno nunha rúa. Tapar os cables, tapar... Claro, ten que ser moi complicado, correcto. Claro. Só iso é unha pasta, porque tapar todo o que resulte moderno é moi complicado. Pero aparte diso, tes vestiario, tes perruquería especial, tes coches, no caso de que sexa unha película de época do século XX, se te vas atrás, tes cabalos que son cabalos de cine, que non vale calquera cabalo, en fin, todo é gasto, é moi complicado, non é moi complicado facelo aquí, a menos que sexa unha serie como a que se fixo ao final do camiño, non? Que entra unha televisión importante, como a televisión española, con cartos, e axuda a facelo. E digo falta faría, porque eu son moi aficionado aos podcasts de historia, non? E fora daqui pasan por riba da historia de Galiza. Eu escuito xente que me parece moi interesante, por exemplo, do reino suevo, o primeiro reino que houve en Galicia, en Europa. É unha temática completamente liquidada. Fora daqui. Incluso aquí non é que se coñeza tampouco, desgraciadamente, toda a historia e o que supuxo. Efectivamente, o que dicías ti, mira ti a historia dos vikingos, que é apaixonante en Galicia, non?
Sí, sí. Porque sempre se ten como os vikingos eran únicamente alguén que viña a saltar, resulta que non. Hai tras desa historia hai moitas historias, non? Sí, Porque sí. incluso viñeron aquí a axudarlle a xente contra señores que eran moito peores que eles, non? En fin, que hai moita historia. Chegaron a sitio, creo que chegaron cerca do Cebreiro, non? En fin, que hai unha intrahistoria brutal, é dicir, outro cine que está sen explotar, dicía un gran amigo meu, Xan Leira, que é un especialista además en emigración, o cine da emigración galega. Temos un cine, poderíamos ter un cine da emigración superior, mira o que vou dicir, ao irlandés, ao italiano, ou a todos estes cines de emigración que entraron por Hollywood e que nos deixaron a todos alucinados. Porque te empezas a escuitar historias de emigrantes. Somos un pobo que está por aí espallado polo mundo adiante, non? É un pobo que falábamolo hai tempo, Xan e máis eu. Ele dicía, contrariamente ao que se pensa, os movimentos migratorios empobrecen os países. Porque os que marchan son os mellores. Claro que a inicios do século XX ou finais do XIX, século XX, a xente que marchaba, seguramente a inmensa maioría eran analfabetos, pero eran os máis arroutados, os máis botados para adiante, os que se metían nun cargueiro sen saber que ia pasar nin que había do outro lado, non? Eran os afoutos do país, e marcharon nos xeracións e xeracións e xeracións de afoutos. E o que quedou, que ninguén se me enfade polo que vou dicir, non? Pero quedou a xente máis conservadora no sentido máis estrito da palabra, o que prefería pasar con dúas patacas aquí que arriscarse a ver que había do outro lado. E moita xente moi nova, que tamén... Claro. Que iso tamén é moi xente que era importante. 14, 15 anos, non? Eu recordo unha vez falando con un avó maravilloso, o avó de Alberto de Besa, que é o produtor de Land Rover, non? É un tipo maravilloso, coñecín hai anos, tiña daquela 93 anos. El contábame que emigrara a Argentina, entón tiña 14 ou 15 anos cando emigrou. E ameceron a unha familia que ia para lá porque creo que medio lle gustaba a filla da familia. Pero no barco reñeron entre a rapaza máis el. E cando chegaron alá, desfixeronse outro rapaz e non quixeron saber máis del. Dixo, ya lo me vin en Bos Aires, tirado no porto, sen saber a onde ir, nin como facer. Entón preguntoulle a un daqueles xendarmes ou policías que habían por ali. Entón o home explicoulle que tiña que ir á embaixada española, que para facer iso tiña que coller o metro. Ele non tiña nin idea do que era un metro. E con 93 anos acordábase daquel tren que furaba a terra, sabes? Dixo que papei un medo que na vida, non? Porque vi un tren que ia furando na terra e acordábase aínda con 93 anos das paradas todas dende o porto á embaixada. Bueno, esta é unha anécdota mínima, pero desa xente está construída a nosa historia e descoñecémola. Eso ven moito a conto, eso tamén deberá ser orgullo galego, porque é o que somos. Tamén. Nos intentamos tratar tamén moitas partes da emigración, sí, da emigración galega, e sobre todo tamén de recoller testemunhas de xente que está fora. Fixemos un programa aquí, un programa, é moi dicir, unha emisión, unha conversa con xente que non estaba no país precisamente, pois para tamén que nos contaran as súas experiencias, naturalmente, pois xente da que marchou nos últimos anos, que, pois, digamos que algo parece unha sangría que nunca remata, pero bueno, aí queda tamén a cuestión, e bueno, se en algún momento somos capaces aquí como pobo de construir a historia e de contala, pois moito mellor, e nos poremos tamén á altura de outros povos que se o fan. Sí, é que ademais eu creo que é determinante para nós, pero para nós, para dentro. Ten que ver ao mellor co que facían os precursores, non? Hai que crear un mito. E o mito, neste caso, xa está creado, é dicir, é a nosa historia que se coñeza, porque eso eu creo que xenera a fouteza como comunidade, non? Saber de onde veño, saber que fixeron a xente que estivo antes que a min faime máis afouto como persoa, como membro dunha comunidade. Entón pareceme que sería tan interesante, non?
e tendo en conta o caro que é, todo o que queiras. Pero tamén se gastan cartos noutras cousas moi mal gastados, e iso estaría Tamén é ben. certo, tamén é certo. Cambiando así tamén de... Falamos doutra produción na que ti participas, como é, por exemplo, el Ministerio del Tiempo. Como foi esa experiencia aí? E unha pregunta relacionada con isto, que non se che nota nada do teu sotaque, ou moi pouquiño, que foi algo que saiu así, que tiveches que facer? Creo que ten que ver eu son dun pobo, Río Torto, cánsome de dicir a outra cousa que xa sabe todo o mundo. Non se acordan do meu nome, pero sabe que son de Río Torto. Outro día non sei onde foi, en Ourense, nun pobo de Ourense, que dice, mira este de Río Torto. Dixeron. Sí, sí. Non se acordaban de como me chama, pero que era Río Torto. Sí, pois iso, que eu son de Río Torto, que é un pobo cativo, pequeniño, da provincia de Lugo, cerca de Mondoñedo, Meira, Pontenova. E eu conto que eu nací no ano 62, en a miña infancia, falábamos galego o 99% do tempo, falaba galego o 99% da xente de Río Torto, non? A noso o réxime non nos prohibía falar en galego, nos prohibía porque tampouco importaríamos moito, non? Pero que era a nosa vida transcorría en galego. E só falábamos en castelán na escola, co mestre, que falaba moi bo castelán, co médico, don Manuel Reibusto, que era de Santiago, tiña moi bo castelán, co crego, don Vicente, co crego, digamos, na catequese, nestas cousas, porque logo en persoa falabas con ele en galego. E tiñamos só unha canle de televisión, que era a Televisión Española, primeira e única, non tiñamos ni sequera a segunda. Claro. Entón, os referentes que nos tiñamos de castelán eran moi bons. E nos aprendémolo como quen aprende un idioma estranxeiro. E de feito eu falo un pouco digo ás veces, non? Falo un pouco como a Televisión Española dos anos 70, con esa corrección no acento e tal. E creo que ese foi o noso caso, no? Que non mesturábamos os dous idiomas. Cando falábamos en galego, cando falábamos en castelán, falábamos en castelán. Isto noteino cando empecé a facer dobraxe, especialmente na Coruña. Na Coruña estaban moi mesturados os dous acentos, non? Entón, moitos compañeiros e compañeras, ou moitos, bastantes compañeiros e compañeiras, tiñan acento galego cando falaban en castelán e tiñan acento castelán cando falaban en galego. Tiñanos como cambiado. Recordo un día, cando se empezou a tomar en serio o sotaque, como ben distí, e facer as preguntas en galego, porque antes facíamolas en castelán, ensinaron xente que os nosos mestres foron de Madrid e de Barcelona, entón arremedábamos o que eles facían, e nos falábamos en galego, pero con acento castelán. Hasta que nos dixeron, isto non é a cousa, hai que ir por aí, vale, tiramos por aí. É unha compañera que non lle daba saído unha pregunta en galego. E non lle daba saído, e repetía 2 veces, e repetía 3, e repetía 4. E nun momento dado desquiciouse e dice, pero entonces como se hacen as preguntas en gallego? Así. Era, o sea, tiña tan mesturados os idiomas, tan cambiados, que falaba en galego diría, pero entón como se fan as preguntas en galego? Pero cando preguntaba dicía, pero entonces como se hacen as preguntas en gallego? Tiñamos cambiados. E no noso caso non, pero eu creo que por iso, porque tiñamos os dous idiomas perfectamente diferenciados. Que isto relacionado, quero que faláramos tamén cando estivo aquí Xosé Touriñán, que era sobre se ter un sotaque galego pode chegar a limitar nunha carreira como actor. Ti que pensas? Sí, eu escoiteille comentarios, non estou de acordo con Touriñán, por lo menos nunha entrevista que eu lle escoitei, porque pouco máis ou menos viña a decir que non quero mentir, é que me perdoe Touri, pero viña a decir que, bueno, se é o acento que teño, que me queiran así, non? Vale, é unha opción, pero eu creo que non é así. É dicir, que a min pásame con, por exemplo, con actores madrileños que teñen acento de Madrid, que de repente en películas ou en series históricas están dicindo es que nos atacan los romanos. Iso, non? Porque ten un acento que non
non casa Non casa coa aí. época histórica. Correcto. Entón, se o acento galego está xustificado nunha personaxe, adiante. Pero se non está xustificado, ou a veces pode ser que non estea xustificado, pero que non pasa nada porque o teña. Quero dicir, en Madrid vive xente que ten acento galego perfecto, non? Ou en... Vale, pois é un personaxe que ten acento galego porque é galego, vale. Pero creo que forma parte da nosa caixa de ferramentas. Nos temos que saber falar perfectamente cada un dos idiomas. Cada un dos idiomas. Cando se fala en galego, falar ben en galego. Cando se fala en castelán, falar ben en castelán. Se mañá te chaman para facer unha película en inglés, saber facelo á perfección, ou que che pidan, porque é a túa ferramenta. E digo isto con bastante segundas, porque eu creo que houve sobre todo unha época. Recordo unha compañera que foi facer unha película a Cataluña, tiña 9 frases en catalán e botou un mes ensaiándoas. Pero logo, cando facía aquí unha serie en galego, non miraba tanto o seu galego, e o seu galego non era boa. Era fonéticamente deleznable. Entón, hai que facelo ben no idioma no que trabalha. A parte do idioma, non nos queda noite para comentala, pero o tema de tratar a lingua como se fora unha cousa, unha pailanada, dáse moito. Non digo que fose ese caso, pero o tema este de, bueno, de como dá igual, pois dá igual que dicir, como, que facer, iso pasa moito. E nos vémolo moito tamén algunhas discusións que se montan en Orgullo Galego sobre esas cousas e dicir, bueno, mejor que fale calquera cousa, ainda que este mal postos todos os pronomes, todas as formas verbais, dá igual, non dá igual, sí, non? Sí. Hai que facelo ben. No. Eu, por exemplo, teño aí unha certa teima con determinado tipo de humor que se leva facendo neste país, non? Dende hai anos, que eu creo que está rozando a pailanar. Isto non vai gustar moito que o diga, pero é igual, levo dicindo xa moitas veces. Non me gusta porque creo que o humor é un espello de nós mesmos, como a televisión, de alguna maneira, é un espello no que nos gustaría vernos reflectidos. Non quer dicir que sexamos así, pero cando se fai ficción en galego, de alguna maneira, gustaríanos ver ou pensar que esas personaxes podemos ser nós, non? Cando se fai humor, co potencial de humor que temos en Galicia, non? Irse ao chabacano, o sexista, o machista, o homófobo, eu creo que é un flaco favor ao galego. E ademais é que esa corrente, moitas veces, esa corrente de humor, que hai outros, hai xente que fai un humor maravilloso, pero digo, estou falando desa corrente que seguramente todos saibamos e todas de que estou falando, non? Perdón, que me perdín agora no que ia dicir. Sí, que aparte diso, asóciase, o que moi ben dicías ti agora, asóciase ese humor ao castrapismo, a falar con moito castelanismo polo medio, a pronomes mal colocados, mesmo a ser un pouco irreverentes coa normativa, non? Ter a chulería de eu non falo normativo, vale? Iso é unha estulticia en si mesmo, é unha estupidez. É como se un inglés di, no, que eu non vou fala o que che dé a gana, non? Cada quen é libre de falar o que lle dé a gana. Eu creo que además hai que defender as variedades lingüísticas, non? Cada quen que fale como non fale. Pero iso é unha cousa, outra cousa é deturpar a túa lingua. É dicir, falar un idioma que non fala ninguén. Porque eu son dunha aldea. E na miña aldea a xente non fala con tanto castrapo polo medio. E, por suposto, non coloca mal un pronome. Nunca. Correcto. Porque iso é ignorancia. E, ademais, digoche outra cousa. Teño dito moitas veces, se alguén fixera ese tipo de humor na taberna cando eu era pequeno, aguantábanselle 3 chistos. Ao cuarto, vía. Fora. Sí. Eso xa digo que daba para moito, non, sí. dá para moito, pero hai unha cousa que dis que é real e é a xente que fale como queira, ninguén fala, ningunha lingua se fala normativo, ninguén fala castelán como marca academia. Obviamente, quero dicir, porque ademais as linguas son un ente, e perdona a xente que sabe disto porque eu non sei, eu sei de outras cousas, pero disto non sei nada, pero que me podo dar conta que son un ente vivo que vai máis rápido ás veces que as academias, iso non, pero resulta que eso só se aplica
Só se nos aplica a nós, porque a ninguén se lle ocurriría Claro, claro, dicir claro. ao Claro. castelán ou inglés, no, es que non hablo normativo. Bueno, que non o fala ninguén, eso, non? O sea, non... No, sí, é dicir, necesitas un estándar de idioma Claro, en todos claro, os eso idiomas, sí. non? Porque se alguén quere aprender a túa lingua ten que ter un estándar que se entenda en todos os lados. E temos que ter un estándar común, non sei se litúrxico, non sei se chamarlle litúrxico, pero temos que ter un estándar común, sí, pero que exista un estándar non quere dicir que non existan outras cousas. E non ten nada que ver con deturpar. É Claro. dicir, con, perdonando a expresión, con cagarte na túa lingua. Que eso é... Sabes que pasa? Eu recordo hai anos unha discusión con un director de cine, que tampouco vou dicir o nome porque máis morreu, non? Tiña unha película, non vou dar detalles, que tamén daría para falar. De cal era o plantexamento da película. Entón, eu tiña que dobrar o protagonista. Ele estaba presente na dobraxe. Dirixía unha moi boa amiga miña, unha grandísima profesional, Xaro Pena, e chegamos ás 8 da mañá a dobrar, eu fago o primeiro take, xa sabes, non? O anaquiño de texto que che corresponde. E dimo tipo, non me va a servir ti. Digo, e logo? Xo non, porque este personaxe chora na película e ti non vas saber chorar. Eu, lonxe de enfadarme, dixenlle, pois, perfecto. Non sabes canto che agradezo que o vexas tan claro, porque así só cobro o desplazamento, marcho para casa e aproveito o día. Porque se nos poñemos aquí a traballar contra o teu gusto, e non che había gustar, e non che a gustar, e non sei que, non sei canto, a media mañá, os dous imos estar cabreadísimos, a ti non che vai valer o meu traballo, eu vou estar encabronado porque non sei por que non che val, entón mellor que mo digo. Charo, que non marches. Sí, non. Pero además digo sin ningún tipo de acritude, digo sinceramente, agradezoche moito que tiñas, oxalá todo o mundo tivese un criterio, e digo en serio, oxalá todo o mundo tivese un criterio tan claro, porque resolve moitos problemas. Bueno, non, imos tirar a ver que pasa, digo, eu non quería quedar. Ben, ao final quedei, fomos dobrando, non houve moitos problemas, e de repente unha pregunta. Acabo de facer a pregunta, dime, no, eso non o fagas así. Digo, por qué? Porque son a pailán. O qué? No, mira como fai, a película estaba en inglés. Mira como fai o original. Digo, xa, porque é inglés. Pero nos falamos en galego. Eu non podo dicir queres un café con leite? Porque non é como sería aquí. Queres un café con leite? E podo chomatizar de 50.000 maneiras. Pero a curva é esa. Discusión tal e cual, esa pasou. Seguinte, aos 10 minutos, outra pregunta, a mesma discusión. Aos 10 minutos, outra pregunta, e a mesma discusión, e sempre dicía, é que sou a pailán. Entón, unha destas aterresei e me dixille, mira, non volvas dicir iso. E vouche explicar por qué. Porque a min é igual. O sea, a min é igual. Eu podo aguantar iso e moito máis. Pero é que se lle faltas ao respeto ao idioma, non estás faltando ao respeto só a min. Estás lle faltando ao respeto a meu pai, a miña nai, a toda a xente que eu quero que fala esta lingua. E iso non lle consinto a nin Dios. Ao respeto a meu pai non lle falta nin Dios. E, bueno, tipo, dixo, bueno, tamén fala a miña nai en galego a máis. Digo, pois a mí non me volvas dicir. Pensa o que che dé a gana, cada quen é libre de pensar, pero a mí non me digas. Ou non dobres o galego, que era outra posibilidade. Claro que así non chupaba a subvención. Entón, vamos ao caso este de que cando se fai iso, non é unha teima que Luís estea tolo, isto que está dicindo, non, é que se lle está faltando respeto a moitos homes e mulleres e moitas xeracións de xente deste país. E iso non se fai, caca. Correcto. É así, completamente. Pois vamos a avanzar un pouco xa que xa levamos, 50 minutos con Luís, entón tampouco queremos roubarlle aquí toda a noite, pero sí un par de curiosidades máis e tamén recollendo así algúns comentarios que se foron deixando e xa, digo, avanzando e mudando de tema, xa non un pouco lonxe xa do tema da televisión e da pantalla, é que ti tamén puxeches voz o dicionario de pronuncia da lingua galega da Real Academia. Contanos esa experiencia. Realmente o dicionario de pronuncia de Xosé Luis Regueira, despois colleuse ese dicionario de pronuncia e aproveitouse para metelo dentro do dicionario da RAC. Foi unha das cousas que me enchen de orgullo
é seguramente dos traballos máis pesados que fixen na miña vida. E levo feito traballos, porque, claro, ninguén se imagina como é a cousa, pero a cousa é que eu tiña unha listaxe de palabras por orden alfabética e ao lado a transcripción fonética, porque agora creo que non está así, pero había palabras que tiñan 4 entradas distintas. Por exemplo, intermitentemente, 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 intermitentemente. Había todas as variantes de es abertas e pechadas, non? Entón ti tiñas ao lado a transcripción fonética. Entón ti empezabas a decir palabras intentando dicirlas todas exactamente igual. A, ar, bum, pum, pum, pum. A ritmo de 1000 por hora. Tienes que dicir 1000 palabras por hora. Sí, eu soltaba sobre 1000 palabras por hora. Entón tardamos, fomos traballar, recordo, 4 ou 5 horas cada mañá durante aproximadamente 19, 20 días. 2 días unha semana, tal. Na Radio Galega. O técnico era Pablo Barreiro. E ali estivemos facendo este traballo que era duriño, era moi duro. Foron porque eran, creo recordar, 56.000 entradas. Que se di rápido. Entón, claro, que creo que para calquera amante do idioma, como é o meu caso, o teu, de tantos que nos estarán escoitando agora mesmo, é un orgullo inmenso que o dicionario da túa lingua leve a túa voz. A túa voz. Aparte, claro. Eu creo que son, dicíamos Regueira, dixos tú, seguramente teñas un Guinness, porque eu creo que é o único dicionario dito por unha soa persona, que hai máis persoas no dicionario agora, non? Pero o 90% das palabras digo así, non? Pero sí que foi un traballo duriño, foi duriño. Pero quedome co orgullo. E a verdad que non sei que nos está vendo, pero eu son dos que lle dou aí a icona do altofalante para escoitar a pronuncia, cada vez que busco unha palabra. E despois hai xente maravillosa, sinto que me desculpe se nos está escoitando, pero unha vez pasaronme un tipo que fixo o soundtrack, digamos, dun xogo de rallies, meteulle a voz do copiloto a miña, collendo as palabras soltas do dicionario da Raga e xuntando, eu que sei, pois o típico 90 cuarto esquerda, non sei que, estas cousas que dimos os copilotos, non? Pechada, dereita, pois iba xuntando as palabras, que debe ser un traballo como o meu, de chinés. Sí. Pero bueno, hai creacións que teñen que levar moitísimo tempo, que son increíbles, e logo falamos delas deste tiro, claro, porque imagínate canto tempo levou, pero non sabía, pero curioso xeito tamén de utilizar as locucións das palabras. E sobre isto, outra así, vamos a dicir que si ti foses como director de dobraxe, si non foras ti quen estiveras gravando, se tiveredes que escoller unha voz dunha muller, ti a quen escollerías para dicir as palabras? É que o sea, fago así non porque non saiba, senón porque véñenseme moitísimas persoas á cabeza. E máis metesme no lío, porque se digo unha, deixo a outra... Pode quedar deserta. Claro. Sí, pero mira, por romper eu chamaría a María, que é unha rapaciña de 16 anos de Río Torto, a que eu lle teño moito cariño, e que ten unha fonética que iso é unha barbaridade. O mellor a pobre non daría feito, pero é unha delicia escoitala falar. Fala un galego tan bonitiño. É como a ela 50.000 rapaces e rapazas que merecerían facer ese traballo, seguro. Correcto. Esta nena veu aquí, estive uns días na nosa casa aquí na Coruña, non sei se contei isto alguna vez a anécdota. Un día foi a un chinés que hai aí na Rúa Real e puxose a falar co dependente, que era chinés, non? E dixo, mira, outro día vim buscar unhas acuarelas que tiñas aí ao fondo e hoxe unhas vexo. Mudáchelas de sitio. O tipo non entendía nada. Eu creo que na Rúa Real o chinés non oíra falar galego na súa vida. Entón dixelle, que? Pode que non, María explicoulle 6, 7 veces, con toda a paciencia do mundo, cambiando as palabras, pero é que María
non pensa que non a entendan. María está instalada no galego, e o normal é que entendan. En Río Torto entende todo o mundo. En Río Torto temos moita emigración. Os emigrantes falan en perfecto galego. Os emigrados temos xente que veu de Romanía ou de Polonia ou de, non? Do Magreb. Agora hai xente, nos falamos, falanlles en galego. E a xente entende o galego e falo. E algúns non nos diferenzas da xente dali, non? Entón, María está instalada no galego. Ela falaba ao chino en galego ata que entendeu. Correcto. Eu creo que non hai nada como querer vender. E ao final, se te faz entender, non hai problema. Moitos máis veñen por prexuizos que por problemáticas do idioma. Porque ao final falamos... É por autoxenreira, que era un pouco do que falábamos antes, non? Que está tan metida dentro, non? A autoxenreira que levarán moito tempo limpala. Antes de pasar a preguntas do público, que teño por aquí algunhas apuntadas, e que Borxa si pode facerme o favor de pasarme algunhas que foron quedando por aí por mensaxe, para non ter que ir para arriba no chat. Ti que eres unha persona moi polifacética, estamos falando desde o comezo de diferentes sitios onde traballaches. Que proxectos tes a curto ou medio prazo? Se hai algún que se poda dicir? Se hai algo que nos podas adiantar? Sí, pois mira, estamos agora mesmo nunha época de moito traballo para min. Tamén teño que dicir que en épocas que a xente non traballaba, eu estaba traballando, porque este oficio é así. Pero estamos agora mesmo coa distribución dunha peza de teatro que se titula Conexión Pingüín, que fala sobre a incomunicación do ser humano, non? É unha serie de sketches de humor que está tendo moito éxito, a xente pasa moi ben, ten un punto, somos moi payasos moi brancos, pero ten un punto de crítica a veces tamén bastante ácido. A primeiros de xaneiro empezarei a ensaiar con Cándido Pazó, que tiveron a ben chamarme para facer unha personaxe na peste de Albert Camus, que van montar co CDG, creo que somos 15 actores ou unha cosa así, vai ser unha montaxe importante. Entón, o próximo é iso. Logo hai cousas que teño aí na cabeza, estes tempos que teño tempo libre vou intentar darlles eso, sí que forma parte xa de cousas que teñen que ver un pouco con todo este mundinho, non? É co que estábamos falando, co idioma, con a miña, eu creo que se en algo podo presumir de que sí que o sei facer é narrar. Creo que se me dá ben, non? Creo que por aí hai cousas que estou intentando traballar. Correcto. E nada, estou pensando, porque quedoume antes no tinteiro que che ia comentar, estamos hoxe en día facendo espectáculos de humor, eu levo varios anos que prácticamente fago un por ano, pero o primeiro espectáculo de humor, segundo espectáculo de humor que fixemos, fixemos porque estaba Xavier Deiro comigo, titulábase Sede de Mal. Éramos os dous con guitarras eléctricas, un rollo moi macarra, facendo de profetas da maldade guai, non da maldade chunga, non? Foi un texto que eu escribín casi o 70-80% dese texto. Eu dicía, a xente non sei se vai entender o meu humor. Aseguroche que non tiña nada de pailán, Tampouco lle quero chamar humor inteligente porque me parece unha sandez chamarlle eso. Inteligente. O humor ten que ser inteligente por definición, non? Porque chama a inteligencia, é unha reviravolta para que ti te rías con algo que eu te estou contando. Entón xa é por definición. Pero non era un humor fácil. E a xente, fixemos 100 e pico funcións daquele espectáculo. E a xente estaba encantada. E riámonos de nós como povo. Pero ben, creando un mito que a risa. Porque falábamos de que eu tiña na cabeza unha raza que inventara que eran os suiñas. Suiñas, sabes que en galego é que non vai polo dereito, esta xente que che fala moi ben, pero cando pode dache por detrás, non? Entón eu dicía que a primeira raza que existiu en Galicia anterior a todas as coñecidas eran os suiñas, que foran quedándose con todos os que viñeron a continuación, cos celtas, cos romanos, cos suevos, con todo, non? Entón eran amantes da pedra e do movimento e do circular. Porque son esta xente que empezan a falar e non saen do conto. Non é que queira, nin que non queira, nin que deixe de querer, que máis querería o que quixeras, pero non queres que lle queira, non? Entón o noso profeta era un afiador de Ourense que tiña unha roda de pedra que daba voltas e non se movía do sitio, que é a definición perfecta. Bueno, pois con isto nos falamos desa religión dos suiñas e de como acabar co suiñismo, non? Pois que tiñamos unha certa
retranca ríndonos de nós mesmos como povo, dunha parte de nós mesmos, non? Que a mellor é que menos nos gusta. Dar voltas e voltas e voltas e non sair da rota. Sobre o mesmo, correcto. Que é unha forma moitas veces tamén de non responsabilizarnos. Pero a xente agradecidísima ríese moito con nós, porque ademais que mellor que rirte de ti para que os demais poidan rir deles mesmos, non? E xuroche que ese humor non tiña nada que ver. E tamén teño aí na cabeza retomar algo así en algún momento. Pois é moi boa idea. Xa estaremos atentos para todos esos proxectos que poden sair que nos comentabas agora. Bueno, vos se pasou así unhas cuantas preguntiñas por aquí, xa indo hacia o final. Tiña dúas apuntadas que se apuntei antes, así xa rapidamente. A primeira é se farías como Bruce Springsteen e asegurarías as túas cordas vogais. Sei que non o fixeches xa. Moi boa. Non teño cartos para asegurarlas. De todos os xeitos, tampouco nunca as cuidei moito. Teño a desgraza de ter unhas cordas, unha larinxe moi potente. Quedei 2 veces afónico na miña vida, unha de pequeno e outra despois dunha función. Pero teño que dicir que despois de 5 cervexas e de fumar non sei canto aquel día, non paseime moito fumando. Entón o que fago agora é controlar. Perdín a voz por culpa do refluxo, grazas a Marisa Lois, que é a miña foniatra de moitos anos. Descubrín que tiña refluxo porque eu non notaba. E a cervexa e o tabaco fixo que subise o ácido e que me queimase a larinxe, non? Entón estive bastante apurado, por además tiñamos moitas funcións aquel tempo e case non chego. Entón, o mellor que se pode facer para cuidalas é unha vida equilibrada. Hai que pensar unha cousa. Aquí temos o esfínter aeroepiglótico, non? Cando un está disgustado, ás veces vaise pola pata. O esfínter da baixo falla. Imagina que pode facer un esfínter que está a menos dunha cuarta do cerebro e que ademais está contando todo o que sintes, as túas emocións, o que gardas e o que contas, non? Entón, hai que ter saúde mental e un pouquiño de saúde física. Tampouco hai que darlle non creo que haxa grandes cuidados, pero sí non dá nada, non? E, por exemplo, o tabaco, isto digo por curiosidade, se alguén lle interesa, o problema do tabaco non é tanto a nicotina como o calor, porque cando ti pegas unha bocanada de fume, cando chupas a cabicha, non? Entra a non sei a cantos graus, pero unha temperatura elevadísima e non lle dá tempo dende o bico a tal larinxe a enfriar ese fume. Entón, é como se estives con un soplete a certa distancia e iso vai queimando a corda. Entón, o mal do tabaco non é tanto outras cousas que tamén, pero sobre todo a temperatura. Entón, en fin, eu creo que esas cousas, saúde mental e un pouco de cuidado de non pasarte con ela é suficiente. Correcto. Outra pregunta que teño por aquí é que cando fuches consciente de que tes unha das, e isto te cito textualmente, voces máis sexys de todo o país. Ai, non sei. Non sei se é tanto así a cousa, pero fun consciente de que tiña unha voz poderosa cando tiña 16 ou 17 anos, porque me cambiou moi cedo a voz, non? E cando tiña 16 ou 17 anos, daquela había películas que non che deixaban entrar se non tiñas carne de identidade, porque estaban consideradas que non tiñan por que ser porno ou tal. Chegaba con que se visen os xenitais dun home ou dunha muller, ou ás veces simplemente porque eran películas moi violentas. Entón, eu recordo que queríamos ir ver La Cruz de Hierro, chamamos aquela película que era sobre nazis, era bastante crúa, pero non nos van deixar entrar, porque nos éramos uns pipiolos, non? Entón, eu que tiña cara de papón con gafiñas de cu de vaso e tal e cual, dixen, deixademe a mí. Entón, fun á taquilla, puxenme de puntillas para que non me visen a cara, non? E dixen, 4 entradas, por favor. Entón, deron as 4 entradas. Cando íamos a entrar no cine, o porteiro, xa che digo, tiña cara de paponciño, non? E díxome, carné? Perdón? Non, pase. Vai a cara de neno ten este señor, non? Non correspondía para nada a voz co meu corpo. Foi cando empecé a tomar consciencia de que efectivamente tiña unha voz grande, non? Logo dese, eu creo que, será por como a traballas ou, non sei.
Eu Tamén, sempre tamén. digo que a voz, é dicir, ter un bo instrumento non significa que o toques ben, non? Entón, eu, perdón por isto, porque pode resultar así un pouco pedante, pero creo que teño un gran instrumento e que o sei tocar bastante ben. Correcto. Eso é o importante tamén. Vale, pois, a ver, algunhas máis que temos por aquí. Eh, eu quería preguntarlle sobre o cinema dobrado, xa que ele é actor de dobraxe. Uh -huh. Como puidemos pasar de dobrar e emitir cine de éxito a que prácticamente desaparecera da televisión? Que era unha ferramenta fundamental para normalizar o idioma, igual que o foi o xabarín. Efectivamente, estou completamente de acordo co comentario. E ninguén o sabe. É dicir, ninguén sabe por que de repente TVG tomou esa decisión, igual que tomou a decisión de Xabarín. A mí me parece inexplicable. Supoño que hai un problema, en principio, ou iso se dixo, que era un problema económico, que a dobraxe non é barata, é máis barata que outras cousas, pero vamos, non é barata, era máis barato facer outro tipo de programas máis barateiros, e quitar a dobraxe. É que non tiña audiencia que, digamos, que justificaba ese gasto. Pero que eu creo, claro, eu son dos que pensan que unha televisión pública non ten que ter beneficio. A televisión pública é para todo o público, entón tamén para a minoría que queira ver cine dobrado a galego, non? Entón, igual que eu creo que falta programas culturais de literatura, de música, de todo. É dicir, eu creo que para iso está a función pública da televisión, non? Eu creo nese tipo de televisión, entón non entendo que se deixara, aparte de que tiñamos un colectivo no seu momento, o propio Regueira, do que falábamos antes, dicía que éramos a elite do galego no audiovisual. Dice, ninguén fala un galego tan correcto como os actores e actrices de dobraxe. E plantexades cousas, preguntas aos filólogos, dixo que non as plantexan moitas veces nin en quinto de carreira, cando eran 5 anos de carreira. Entón, eu creo que é unha pena porque cada vez queda menos xente, en fin, é complicado. É moi complicado hoxe en día, eu porque traballo moitas cousas, pero compañeros que sobreviven da dobraxe teñen moi difícil hoxe en día. Que eu quería comentar aí un matiz que comentan xusto ora polo chat, que o mellor, o tema da audiencia, tamén se puxeran cousas a horas procedentes, máis xente podería ver, porque a xente que se levanta cedo, pues, unhas cousas que empecen ás 11 da noite, como incluso que se le relega a TVG2 ás 11 da noite, cousas que poderían perfectamente porse en horarios máis accesibles, pois o mellor tamén lle daría máis audiencia, se solo se mide a audiencia. E eu xa digo que non sei nada de como é por dentro, como persoa que ve eso e digo, ostras, pero podía poñerse unha hora, non sei, as 9:30, non as 11, por exemplo, as 11. Sí, o que pasa é que eu insisto nisto, é dicir, claro que eu entendo que unha televisión ten que haber xente, que iso non ten sentido, non? Pero tamén entendo que nunha televisión ten que haber cabida para todo tipo de público, e mesmo para xente, claro. Pues eso, que poida ser minoritaria, ou non, quero dicir, porque ao mellor se de súpeto chegou tan unha película na galega que non a emitiron noutras canles, e tes ocasión, ou unha película que perdiches e tes a oportunidade de vela, eu creo que a xente que habería. Sí, seguro. Bueno, vou comentar aquí isto que nos di o medio do monte, que ademais é sai o aviso que é a primeira vez que comenta no chat, por tanto non é unha persona que nos temos botado ollo, pero mira que di aquí, eu quería comentarlle a Luís que fun eu o do xogo dos rallies e que me alegro moito de que lle gustara. Foi un placer facelo. Sí. Eu creo que se algún día lle falta o traballo no mundo do espectáculo, podese meter a copiloto tranquilamente. Mira que curiosidade, o sea, que casualidade. Pois unha aperta ben grande, home, e moitas grazas primeiro por pensar en min e logo polo traballazo que te metiches, que me enterei del grazas a Monti Castiñeiras, porque eu creo que se publicou algo en Twitter, eu non teño Twitter, entón foi Monti que me dixo, mira o que fixeron, que currazo se meteu aquí este rapaz. Si pode o medio do monte que o envía aí polo chat, si pode que envía aí a ligazón de Twitter ou onde o subís.
Xa ten anos, non sei se o terá doado, pero en todo Se caso, o ten eso, aí que a man. moitas grazas, e enhoraboa polo traballo que fixeches moi ben. Xa para ir rematando, bueno, preguntan por aquí que, bueno, comentan, cantas moi ben, tes formación, cal é a túa canción galega favorita? Cantas preguntas nunha. Bueno, a mí sempre me gustou moito cantar, que faga ben ou mal xa tamén me exixo moito, estiven, como seguramente ben saberedes, nun programa no Luar, competindo aí con outros compañeiros para unha ONG, no meu caso para a Asociación Española de Loita contra o Cancro, pasino como un anano, porque ademais tiñamos de director musical a Pedro González, que é un monstro. Temos unha xente neste país que é unha barbaridade. Entón este home facía unhas versións, eu dicía, yo non, gustaríame cantar tal canción, pero gustaríame meterlle este cambio. O que me presentaba el superaba moitísimo as miñas expectativas, non? Entón, sí que me gusta moitísimo. Seguramente é o que máis me gusta na vida, cantar, non? Fago pouco, pero gusta moito. E logo, formación, intentei en algún momento recibir clases de canto. Antes contaba fora de pantalla, digamos, que mesmo durante o confinamento a pequena, a Patriciña, a Patotiña máis eu, estivemos facendo clases online con María Costas, que é unha maravillosa profesora, aparte de cantante e actriz, unha maravillosa profesora de voz, non? Entón, de vez en cando intento meterme por aí, pero falta má constancia que teño noutras cousas. É dicir, tería que, como ves, teño un pequeno estudio caseiro, e teríame que meter con máis frecuencia aquí e traballar, pois, ao mellor nun repertorio propio e tal. Cancións galegas, feixes, pero agora mesmo metesme nun lío se me mandas escoller unha. Hai unha que me gusta moitísimo, El Sabio, e ademais vou non dicir porque tivo a ver no seu día darme unha sorpresa e fixo non sei cantos kilómetros para darme a sorpresa nun programa, que é Os Sete Chorares, de Vizcaíno. Sabes a historia, que está baseada nunha historia real, non? Alguén que escribe unha carta e a manda nunha botella ao mar recibes anos despois e tal. Bueno, esa canción pareceme preciosa. Temo aquí un gato, parece en directo. Deixámolo, que tamén é habitante da casa. Bueno, quedaron así varias preguntiñas no tinteiro, pero por non xa van ser as 11, entón eu creo que podemos ir indo xa ao final. Aí mandaron xa a ligazón do que falabamos, da doblaxe do Rally coas palabras de Luis, que está a ligazón aí no chat, logo podo xa mandar tamén por privado. Que eu a verdad que ahora que vexo a ligazón sí que me dou conta quen é, porque acórdome que, bueno, dime conta que eu chama David, me parece, se non me equivoco, rapaz, que eu sigo en Twitter porque teño visto algunha cousa das que ten feito na súa web tamén, si, que lle gustalle programar e tal. Ahora sí que me dou conta. Bueno, pois nada, aí queda tamén a aportación. E se che parece, pasamos a esta enquisa final, a este cuestionario final que lle facemos a todo o mundo e que tamén nos sirve para coñecer gustos e novas recomendacións, pois moi variadas, multicolores, plurais, de todo o mundo que vai pasando por aquí. Así que eu, bueno, son 5 cousiñas e pediríache que para empezar nos recomendes un libro. Pois un libro é un libro que xa non é novo, xa ten os seus anos. Contoche, Isidro Novo. Isidro Novo, esta temporada tive a desgraza de enterarme do pasamento de xente a que eu lle tiña moito aprezo, que morreron hai 2 ou 3 anos e non tiña nin idea. Un deles é Isidro Novo. Isidro Novo, para min, é un maravilloso narrador. Eu creo que Galicia que é unha potencia narrativa curta, a min é tamén do que máis me gusta. Eu recomendaría calquera texto, mesmo en poesía, que a poesía de Isidro tamén é maravillosa. Pero este que teño en concreto é da editorial Trifolium, titúlase Cabalos do Demo e outros invertebrados. É unha serie de relatos breves de Isidro Novo. Entón, esta recomendación, que xa digo, é un libro vello, non é de agora, creo que é do ano 2010 ou por aí.
pero que é maravilloso, ella tamén é como un pequeno agasallo que a ese tipo maravilloso que non sabía que morrer. Entón, bueno, é unha maneira de recordalo, para recordar os escritores mellor que lelos, non? Lelos e ver as súas obras, efectivamente. Sí, sí. Hoxe mesmo linlles desculpa, nada, linlles un conto ás nenas e alucinaron co conto. Pareceulles maravilloso. Un filme. Dicías? Pois eu recomendaría Ons de Zarauza, porque amén da calidade que poida ter a película, seguro que xa sabes que está en Netflix. Non sabía, a verdade. Creo que é a primeira película en galego en Netflix. Entón hai que darlle gasto, porque tamén saberedes que hai un movimento encabezado pola Mesa pola Normalización Lingüística, intentando que nas plataformas digitais se meta o galego. Aparece o galego, efectivamente. Efectivamente. Entón, sería unha maneira tamén, igual que cando vemos, non sei, O sabor das margaridas ou series dese estilo, pois sería unha maneira de empurrar e de facer país, non? Correcto. Ver todos os sons para que vexan que hai entradas e que o galego que nos importa. Pois sí. Eso parece que non, pero acórdome cando empezaron a aparecer, aínda pouquísimas sigue estando, son anecdóticas casi, películas en galego no cinema. O sea, de ir ao cine, sentarse e ver unha película en galego. Resulta que eu acórdome de ir aquí al Puerto Centro de Ocio, mira ti, que cando aínda era algo, ainda había tendas, ahora só hai discotecas, sí. ¿no? Pero cando había tendas, ir ali e tal, e había moita xente realmente. Quero dicir, claro. eu fora a ver a Smorga ali e eu creo que eso fora un éxito e logo viñeron outras. Entonces, ao final, non, quero dicir, ás veces non sabemos ni a posibilidade que temos de chegar a esos, o sea, de canto se podería chegar a xente esos contidos, porque evidentemente non hai contidos, pero resulta que cando houbo películas que foi o cine, non foi mal tampouco, o sea que sí que a xente o queremos, non? Tamén E despois a Xunta estaba obrigada por lei, porque había un plan, estaba obrigada por lei a dobrar unha serie de películas anualmente e propiciar a súa distribución en cine, e non se cumpriu. Claro. Entón, é como cando, por poñer un caso, colle un pobo unha vila na que teñe un auditorio, pero nunca se fixo teatro. Normalmente, cando empezan, bueno, pois a mellor teñen un día moito público, porque lles chama a atención ou porque recoñecen a un actor ou un actriz que pero ao principio é complicado que a xente vaya con unha suidade. Eso é un traballo de moito tempo, pero ao cabo dun tempo vese en sitios como Narón, por exemplo, non? Que é un sitio de referencia, falando de teatro, ou Carballiño, ou non sei, o Carballo, por exemplo, co Fiot, non? Que son iniciativas moi traballadas durante moitos anos e agora a xente responde, porque xeneras o hábito, non? Entón eu creo que con isto que é exactamente igual. É dicir, o que non pode xa generar un hábito cando non hai que ver. Pero se fose normal que houvese cousas en cine, a xente iría velas. Pois sí. Eso eu estou de acordo e tal que así. Perdón, porque isto eu acórdome, fun hai anos ver unha película ao cine aquí en Coruña, ao Rosales, e había un cartaz na taquilla que poñía advertencia, esta película está doblada al gallego. Advertencia. Duro, no tocar. Sí. Un lugar para visitar. Pois mira, hai 1000, pero como estamos, xa recomendei moito, Río Torto non vou recomendar. Sí. Pero aí temos que ir por Xeia, facer unha reportaxe de orgullo galego. Pois, como estamos en outono, creo que estaría moi ben. A mí gusta moitísimo, por exemplo, a zona de Lobios, Muiños e tal, a Serra do Xurés, en Ourense, non? Esa zona gusta moito. Ourense, en xeral, a mí parece unha provincia maravillosa. Pero se non visitar a montaña de Lugo, é igual que parte da montaña de Lugo. Outro día, se vistes nas redes, fixos un spot, unha iniciativa moi bonita que se chama Son de Lugo. Son de Lugo, sí.
Sí, unha serie de xente que ten negocios que están vencellados a gandería, agricultura ecolóxica, bueno, son medianos produtores, pequenos medianos produtores que se xuntaron baixo ese nome, son de Lugo, entón empezaron a vender aí tempo xa online e tal, non? Estivemos rodando o spot, que non sei se o vistes nas redes, en Quindous, chamase, cerca do Piornedo, non? Espectacular aquela zona. E no outono é absolutamente espectacular. Así que eu creo que hai que visitar a montaña luguesa ou montaña ourensá, que no outono se fose primavera ou verán, mandábamos a outro sitio, pero ahora no outono é espectacular. Correcto. Eu acredito que a verdad que son sitios preciosos e aproveito para meter o spot publicitario, pero na web do Orgullo Galego hai aí uns artigos de rutiñas que se poden seguir tamén e algúns tocan ali na montaña, creo que na montaña lucense e na montaña de Ourense tamén algo. De Ourense. Un creador ou creadora de contido en galego, entendendo contido en termo amplo, calquer tipo de creación. Pois mira, eu creo que estades facendo non é peloteo, porque xa teño unha idade, entón estas idades hai cousas que primeiro non che importan o máis mínimo, a min agora xa me importa pouco que me diga a xente. Importa non me importa, quero dicir que non me vai condicionar a vida que alguén me critique ou tal. Pero tamén non fago a pelota, digo as cousas que me parecen ben e as que non. Digo así directamente, sen andar con moitos rodeos. E creo que estades facendo, en xeral, toda a xente que estades nas redes, un traballo absolutamente extraordinario. Por iso sempre que me chamades non tardo nin 2 segundos en dicirvos que sí. E non miro o número de seguidores que teñades ou deixades de ter. É dicir, no vos caso tedes moitísimos, eu moi agradecido, pero chamoume xente para facerme entrevistas que, bueno, con contas pequenas, pero creo que facedes un traballo tan importante nos tempos que vivimos, non? Que eu creo que a mellor recomendación é o que ten que ver con vos. Entón, que vos sigan. Comentei tamén antes, así, fora do micro e da pantalla, eu son moi seguidor dos podcasts, non? Escuito moito podcast en castelán, pero tamén escuito moito podcast en galego. Entón, a min personalmente gustame moito podcast dos tipo de Descifrando a Historia, ou, como se chama, o Achegamento. Hai un que me gusta moito, que é un pai e unha filla que falan de literatura. O título do podcast é Achegamento á literatura galega, creo, non? Logo vin que escriben escuitando un anaquiño, pero non me deu tempo. Isabel Pichel, que é unha boa amiga, é unha gran entendida en voz tamén, sabe moito de voz. Empezou tamén hai pouco con un podcast sobre saúde mental e saúde física, chama a xente para entrevistalos, tal. Hai tanto que ver, entón temos o podcast galego, non é máis que pinchar aí, e logo que vos sigan a vos. Estades facendo, xa digo, un traballo maravilloso, porque ti citaches agora varias iniciativas. Eu sigo vos en Instagram e todos os días estades publicando, eu non sei, pero cantidade de cousas, e todas interesantes, que ás veces dame rabia porque non a vexo no momento, isto xa vería despois, pasou o día, pasou a romería, non? Ás veces é imposible Xa. estar a todo. A todo, claro. Pero iso que facedes un traballo maravilloso e que hai que agradecérvolo. Eu agradecido, e concretamente esa parte hai que agradecerlle a Borxa, que quen está aí ao pé do cañón todos os días, porque eu estou outras cousas realmente máis de, non vou dicir de fontanería, pero casi non Orgullo Galego. Pero realmente. Claro, pero para que el poida estar nesas cousas titas que está na fontanería. Pero, sí. E para finalizar, que sería para ti, ou que é para ti, máis ben, non que sei, senón que o Orgullo Galego como concepto, non como páxina, non como concepto? Pois creo que ten moito que ver con recoñecernos a nos mesmos. Quero dicir que dicía miña nai unha frase, hai dos meus indan que sexan ruíns, non? Que supoño que dirá moita xente, pero só lle escuitei a miña nai. Detrás diso quere dicir que temos que aceptarnos coas nosas cas cousas positivas e cas negativas, cas afoutezas e cas debilidades, non? Entón, como país e como paisanos e paisanas deste país, temos extraordinarias
características, valores, e outras cousas que non están tan ben. Pero o orgullo, para min, está en aceptalas tal e como somos. Saber que podemos ir así polo mundo e que somos únicos. Isto era unha cousa que non lles entraba na cabeza moitas veces aos cineastas hai anos, que dicían que, claro, que para facer cine galego hai que facer cine universal, que non sei exactamente que é o cine universal. Nunca vi unha película de cine universal. En películas de cine americano, de cine japonés, de cine italiano, pero cine universal, como non sei xa a Guerra das Galaxias. Que digo, non sei exactamente, ou Máster del Universo, non sei que é iso. Pero non, o que fai realmente o cinema é contar como xentes de distintas latitudes, como ven o odio, eso sí que é universal, o odio, o amor, a violencia, Correcto. os sentimentos e as emocións. E o que nos fai únicos é como as percibimos e como as contamos. Eu creo que temos unha maneira única, maravillosa e moi atractiva de contar en xeral. De contar no sentido amplo da expresión, non? Contamos como xente, a nosa hospitalidade conta, a nosa maneira de relacionarnos conta, a nosa maneira de falar como hai varias maneiras moi distintas de falar en Galicia, non? De construir o discurso, pero como construímos? Somos tremendamente atractivos e atractivas como paisanos e paisanas. E cando sexamos conscientes deso, é de que non temos que pedir perdón para ir polo mundo, senón que, ao contrario, que o mundo vai ter o placer de descubrirnos. Cando sexamos conscientes deso, teremos orgullo galego, seguramente. Completamente de acordo. Pois eu xa non teño máis que comentar. Xa levamos 1 hora e 40 de emisión, 1 hora e media contigo. É moito. Esta xente hace querer deitar. Sí. Se son as 11:10, eu creo que podemos, se che parece ben, deixalo por aquí. Creo que tratamos un montón de cousas moi interesantes e o que quede, pois pode